Coa previsión de climatoloxía favorable, a vendima avanza ao ritmo cara ao final da campaña. Segundo indican dende a DO, polo de agora, as adegas levan recollidos 24 millóns de kilos de uva, unhas cifras que poden chegar aos 39 millóns o vindeiro luns. Tenemos capacidad ya en la denominación de origen para en un solo día procesar más de casi 5 millones de kilos de uva, con lo cual nosotros estimamos que este fin de semana le vamos a dar un empujón importante. Calculamos unos 15 millones de kilos entre los 4 días, desde ayer hasta el lunes. O secretario deu as cifras na visita que fixo esta mañá o presidente da Xunta a un dos viñedos de Martín Codas no concello de Meis. Alfonso Rueda destacou a importancia do sector para dinamizar a economía e xerar emprego no rural. Creo que estamos nun momento magnífico agora mesmo, xa as cifras, máis de 300 millóns, a digo, 10.000 viticultores, moitísimas persoas que dependen e viven e poden vivir ben desta actividade que máis sirve para fixar población no rural, para ordenar a terra. Somos conscientes de que hai que seguir cos procesos de ordenación da propiedade da terra para aproveitar todavía máis, se pode producir ordenadamente. Na visita tamén estivo presente a alcaldesa de Meis. Marta Giraldez destacou a importancia para a vila do sector vitivinícola e pediu que se solucionen as concentracións parcelarias. Gran parte da población deste concello traballa e vive da viticultura, por iso é tan importante que os procesos de concentración parcelaria cheguen ao seu fin e rematen, algúns deles todavía non remataron. É importantísimo que se entreguen os títulos, porque moita xente está á espera desos procesos para seguir ampliando os seus viñedos. Ao igual que a alcaldesa, tanto o presidente da Xunta como o conselleiro do Medio Rural consideraron que a concentración parcelaria é importante para que o sector continúe crecendo. Que temos que conciliar esa necesidade de crecemento no viñedo e tamén na produción de viño coa ordenación do territorio. Por suposto, as concentracións parcelarias e os instrumentos da Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia teñen que xogar un papel importante nesa posta a disposición de terra para poder logo desenvolver esa actividade que nos dá un produto tan extraordinario como é o viño desta denominación de orixe. Pola súa parte, dende a adega Martín Codas destacaron a importancia de que os representantes políticos visiten os viñedos para coñecer de primeira man como traballa o sector. É sempre importante, non, que os representantes políticos vexan en primeira persoa pois en que dan, non, moitas das políticas públicas que apoian pois a empresas, e en que dan, non, todos estes proxectos, e porque moitas veces vamos ás súas portas pois reclamando, non, ou pedindo pois colaboración e axuda. A estas axudas fixo referencia o presidente da Xunta, elevando a cifra aos 3,4 millóns de euros destinados ao sector no 2021, un sector que xera en Galicia 230 millóns de euros anuais e dá traballo a 10.000 persoas nas máis de 500 adegas.